O presidente da Deputación realizou esta mañá unha visita institucional ao Concello de Muros. A finalidade da mesma non era outra que coñecer o resultado de diversas actuacións xa realizadas ou en execución, con financiamento do organismo provincial. Así, unha das primeiras obras que visitou foi a realizada no Pozo do Chalón, que permitiu ao Concello mellorar a imaxe da zona e poder resolver un problema de vello derivado dunha deficiente recollida de pluviais. Posteriormente, a comitiva de autoridades desprazouse tamén ata o emblemático Cine París, onde se está a executar actualmente a súa reforma, coa instalación dunha nova cuberta e a estabilización dos paramentos exteriores para evitar así o seu derrubamento. Era unha actuación moi agardada porque a situación do edificio era dramática, pasou de ser unha cuestión estética a ser unha cuestión de seguridade, corría un serio risco de derrumbe. De feito, foise derrumbando pouco a pouco desde que se iniciou a tramitación deste proxecto hasta que se pudo executar. O estado de edificación foi deteriorándose unha barbaridade. Era un armatroste que tiñamos aquí que nos cortaba toda a fachada marítima. Ademais do financiamento destas dúas importantes obras, Valentín González referiuse tamén ao incremento significativo deste ano da partida do Plan Único, do que poderán beneficiarse todos os concellos da provincia, entre eles o de Muros. O Plan Único da Deputación, que este ano aumenta considerablemente para todos os concellos, tamén para Muros, e tamén nesta época de pandemia onde temos que apoiar os sectores productivos estratégicos tamén das vilas, con unha aportación importante a través do PEL Reactiva, que agradecemos ao Concello de Muros que se haxa sumado, aportando tamén un 20% a maiores deses recursos, e que supón, me falaba a alcaldesa, de máis de 150 peticións, se non recordo mal, dos hosteleiros, hostaleiras e de comerciantes en xeral, que indica que a medida, en total suma na provincia máis de 10.800 peticións, unha medida que suma 12,5 millóns de euros, que para unha soa provincia, se temos en conta que outras administracións sacan para toda Galicia 17 millóns, é unha aportación francamente importante.